No Salón Nobre do Pazo de Fonseca, primeira sede do Parlamento de Galicia, onde foi aprobada a Lei de Normalización Lingüística no ano 1983, e rallano co edificio que fora sede do Seminario de Estudos Galegos, celebrouse a 14ª Asamblea da Irmandade Xurídica Galega, convocatoria feita para conmemorar o 40 aniversario da Lei de Normalización Lingüística e o centenario da fundación do Seminario de Estudos Galegos. O acto estivo presidido polo señor presidente do Parlamento de Galicia, don Miguel Santalices Vieira, polo reitor da Universidade de Santiago de Compostela, don Antonio López Díaz, o presidente da Irmandade Xurídica Galega, don Xoaquín Monteagudo Romero, o magistrado da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, don Luís Villares Naveira, a catedrática de Dereito Administrativo da Facultade de Dereito da Universidade de Santiago de Compostela, dona Alba Nogueira López, e a magistrada dona Carmen Pose. Abriu o acto don Xoaquín Monteagudo Romero, sinalando a oportunidade das celebracións, nomeadamente da Lei de Normalización Lingüística de Galicia, que no seu momento abriu un novo horizonte para a sociedade galega e recordando os actos celebrados no último ano pola Irmandade Xurídica Galega. Todos os anos aproveitamos a xuntanza para conmemorar algún feito singular da nosa historia pasada ou recente que é relevante para os obxectivos que perseguimos. Así lembraredes que nos últimos tempos celebramos, por exemplo, o centenario das Irmandades da Fala, en Monforte no ano 2016, e o ano pasado o 50 aniversario do primeiro Congreso de Dereito Galego. Nesa liña, nesta ocasión, queremos recordar que se cumpren 40 anos da Lei de Normalización Lingüística de Galicia, a Lei 3/1983 do 15 de xuño, aprobada polo Parlamento Galego na súa primeira legislatura de 1981 a 1985, precisamente neste lugar, no Pazo de Fonseca, que daquela era a sede provisional do Parlamento. Esa lei, con independencia das valoracións que se fagan sobre o seu desenvolvemento e aplicación por parte dos gobernos sucesivos ao longo deses 40 anos, abriu un horizonte novo para a sociedade galega e, en concreto, para a xeración de xuristas e funcionarios que por aqueles principiábamos o noso itinerario profesional que cadraba, ademais, co establecemento da Administración Autonómica de Galicia. Pero da significación da lei falará despois a nosa compañera Alba Nogueira, polo que non me estenderei sobre o tema. Tamén neste ano cúmprese o centenario da fundación do Seminario de Estudos Galegos en 1923, acto no que tiveron moito que ver estudiantes de Dereito desta universidade, entre eles o profesor Salvador Cabeza de León, que foi decano da facultade e despois incluso, ou antes, non sei, quero recordar que foi alcalde de Santiago de Compostela. No último ano, desde a Irmandade organizamos 3 actos cuya significación debemos mencionar aquí. Refirme, en primeiro lugar, as declaracións que promovemos en Lugo no mes de xullo de 2022 e en Pontevedra no mes de xaneiro de 2023, en colaboración coas respectivas diputacións provinciais, e nos que contamos, a parte da presencia de moitos de nós, cos numerosos alcaldes, concelleiros das dúas provincias e cos presidentes e deputados das respectivas diputacións. O que pretendemos ali, como xa sabedes, é porfiar no obxectivo de que os servicios xurídicos das corporacións locais de Galicia xa estean servidos por funcionarios públicos ou por profesionais privados, empreguen o galego nas súas actuacións procesuais, reclamen as resolucións xudiciais en galego e, asimismo, conseguir que as escrituras e contratos públicos que otorguen aquelas entidades se formalicen na nosa lingua. Entendemos que esa é unha liña estratégica para fomentar a normalización da nosa lingua no ámbito xurídico e, nomeadamente, no procesual. E, ademais, vai de conformidade co que dispón o artigo 7 da Lei de Administración Local de Galicia de 1997, cando dice que recursos, escrituras públicas, comparecencias judiciais e todos os actos de carácter público administrativo que se realicen por escrito en nome das corporacións de Galicia redactaránse en lingua galega. A día de hoxe, moitos dos servicios xurídicos locais xa desenvolven en galego as súas funcións, do que son exemplo os nosos compañeiros das asesorías da Deputación Provincial de Lugo e dos concellos de Vigo, Pontevedra e Santiago, por citar algúns dos máis importantes. Pero é obvio que aínda resta moito camiño por percorrer e así como estivemos en Celanova, na Estrada, en Arzúa, en Carballo, en Noia, en Cambados e en outras moitas vilas do país, nalgún caso acompañados polo presidente do Parlamento en Cortegada, creo recordar agora, e polo rector da universidade en varios destes sitios, pois digo que nos próximos meses temos que volver a carga nesta liña. O terceiro acto que organizamos tuvo lugar hai apenas un par de meses na Baña, que é localidade natal do noso benquerido compañeiro e falecido magistrado don Daniel García Ramos, morto hai 25 anos prematuramente. Ali, os compañeiros Carlos Varela, Antonio López, o noso rector, e Luciano Varela, debullaron, en presencia das autoridades locais e de numerosos veciños e de moitos de nós, as razóns polas que Daniel merece figurar na memoria colectiva do pobo galego.
Era unha persoa que, aparte de ser un xurista exemplar, desempeñou un magisterio na tradición dos profesionais do dereito humanistas e servidores da sociedade e da cultura galega e dos intereses públicos. Na tradición da que nós queremos ser seguidores e que celebramos desde que se creou a Irmandade en 2008, como recordaredes que as figuras de Claudio Movilla, Casado Nieto, Martínez Risco, Pedro González, Ramón Carballal e tantos outros que agora non vou a citar para non facer a cita inacabable. Seguindo coa tradición da Irmandade, entraron a formar parte da mesma 14 novos irmandiños e irmandiñas, magistrados, abogados e procuradores que fixeron o habitual compromiso público de potenciar o uso da lingua galega nas súas actividades profesionais. Camilo Nogueira foi deputado do Parlamento de Galicia na primeira, segunda e terceira legislaturas, de 1981 a 1993, e tamén unha primeira metade da quinta legislatura de 1997 a 1999, ano no que pasou a ser diputado do Parlamento Europeo ata 2004. Foron uns anos nos que se sentaron as bases xurídicas do estatus do galego como recoñecemento como lingua propia e oficial do noso país e en que se abriu o proceso de normalización lingüística. Naqueles primeiros anos da década dos 80, os funcionarios que principamos a traballar pola normalización do noso idioma como lingua xurídica e administrativa, principalmente funcionarios municipais, constituímos a Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística baixo a dirección e o liderato, como sabedes, de Pepe González. E comenzamos a elaborar unha ringleira de iniciativas que se transmitían ao Parlamento de Galicia a través de Camilo Nogueira e co apoio tamén no Senado do senador por Girona, Francesc Ferrer e Gironés, dúas persoas cas que mantivemos constantes contactos de cara a defender os status da lingua galega e catalana nos entramados administrativos. Antes de que o Parlamento de Galicia iniciara a tramitación do proxecto de lei de normalización lingüística, os membros daquela asociación participamos en debates aos que fomos convidados por Camilo Nogueira e por Carlos Casares. Éramos coñecedores de que, tras a aprobación da lei, viría o problema da súa aplicación e preocupámonos de seguir ese proceso, en especial no tocante ás administracións locais do país que eran a vanguarda naquela da legalización. Entón, Camilo Nogueira era o único deputado do seu grupo, pero o seu empeño e paixón en defensa do galego levounos a canalizar a través del moitas iniciativas parlamentarias de fomento da nosa lingua. Xusto é dicir que, xunto con Camilo, atopamos tamén a comprensión e a complicidade do presidente do Parlamento, don Antonio Rosón, ao que lle insistimos ata que eliminou a edición do Diario de Sesións e de Actas en dobre columna, e dos deputados Carlos Casares e Francisco González Amadiós. A través de Camilo Nogueira e a complacencia de don Antonio Rosón conseguimos que se celebrase o primeiro debate parlamentario sobre a política lingüística da Xunta de Galicia, a ocasión en que un vocero gubernamental manifestou aquelo de que o galego non se podía impoñer e que cada quen faga uso del como xulgue oportuno. Os avances no ámbito municipal bateron logo coa redacción orixinal do Regulamento de Organización e Funcionamento das Corporacións Locais de novembro de 1986, que seguía exixindo a documentación a dobre columna. Por medio das xestións de Camilo Nogueira e da influencia de Francesc Ferrer, corrixiuse aquela tropelía por medio dunha simple corrección de erros no Boletín Oficial do Estado. Pero onde o protagonismo de Camilo Nogueira se revelou fundamental foi na presentación da proposición de lei de uso do galego como lingua nas corporacións locais, que se converteu na Lei 5/1988 do 28 de xuño. No decurso do debate parlamentario, no seo dos grupos que apoiaban o goberno daquela, que era o bipartito do PSOE máis Coalición Galega, suscitouse a dúbida sobre a constitucionalidade da proposición e o temor de que o goberno central impugnase. Grazas ao poder de convicción de Camilo Nogueira, secundado nesa ocasión por Ceferino Díaz e González Amadiós, a lei saía adiante sen que logo fose cuestionada para nada polo goberno central. Pero a súa contribución non acabou aí. Coa axuda e intervención de Camilo Nogueira, interpelamos ao goberno galego para que promovese a normalización da toponimia. Foron os anos dos debates que agora nos parecen antidiluvianos, alimentados por alcaldes pouco escrupulosos na Pobra do Brollón, Pobra de Tribes, Pobra do Caramiñal e Ponteareas, constituídos en bastións contra a toponimia galega. A través de Camilo Nogueira promoveronse os primeiros cursos de formación lingüística de funcionarios municipais, aínda que para iso houbera que recorrer o Instituto da Lingua Galega, e con Camilo Nogueira abríronse camiños inexplorados para a lingua galega ao instar ao Goberno Central a que actualizase as normas do Rexistro Civil para que se pudesen poñer nomes en galego sen restriccións e se arbitrasen procedementos para restablecer a galeguidade dos apelidos. En resumo, a trayectoria do parlamentario Camilo Nogueira en defensa da lingua galega é de sobra merecente de que hoxe lle recoñezamos a condición de irmandiño de honra e lle entreguemos a insignia de oro da Irmandade, que lle entregará o presidente do Parlamento de Galicia. Recibiron as insignias de ouro da Irmandade o exparlamentario don Camilo Nogueira Román,
quen tivera un papel estelar na redacción e impulso do proxecto da Lei de Normalización Lingüística de Galicia. Cando presentamos a proposición que deu lugar á Lei de Normalización Lingüística, queríamos que a protección da lingua galega for unha tarefa prioritaria. Debeu chegar ao tempo de 1971 para a lingua galega ser recoñecida como tal a partir dos debates habidos no Parlamento nos primeiros anos e aínda así non como correspondería. A lingua galega suportou graves dificultades por causa da persecución durante séculos das autoridades políticas, económicas e eclesiásticas. Hoxe é falada por moitos países de Europa, América, África e para alén. Mas de todas as dificultades, a lingua galega evoluíra no territorio estendido de Galicia polo Miño, Portugal, Brasil, Mozambique, Angola, Guinea-Bissau e Santo Tomé e Príncipe, además de Goa da India, o Timor Oriental, e Macanao e China. Parece mentira, pero isto é certo. Moitas gracias en todo caso, de novo, e que cante o Merlo. Carlos Varela García naceu no Carballiño en 1956 e ingresou na carreira fiscal en 1985, exercendo na Fiscalía de Menores da Audiencia Provincial de Pontevedra, ata que en 2004, como é sabido, se comentou aquí antes, foi nomeado Fiscal Superior de Galicia, cargo que desenvolveu ata o 2014, momento a partir do cal seguiu desempeñando ata día de hoxe as súas responsabilidades na Fiscalía do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Xurista de recoñecida valía profesional e humanista, nunca renunciou a que as súas conviccións democráticas, sociais e lingüísticas impregnasen toda a súa carreira profesional. Así, durante a súa etapa fronte á Fiscalía Superior de Galicia, ademais entre as súas innumerables intervencións públicas en nome do Ministerio Público, creo que todos recordamos o seu papel destacado e activo na defensa do país, no caso do Prestige, procurando unha defensa activa do medio ambiente, do territorio e do medio de vida da cidadanía de Galicia, ao que lle levaron desde o seu posto de Fiscal Superior a postular por primeira vez no noso país a innovadora tese da reparación do dano ecolóxico puro, saltando das formulacións teóricas ao proceso na defensa dos máis vulnerables en defensa da nai terra, no seu sentido máis extenso do termo. Predicábase aquí xa desta maneira, a nivel práctico, unha defensa que superase o antropocentrismo para avanzar cara unha idea ecocéntrica que despois, ainda recentemente, tivo recoñecemento, como nos recordaba a filósofa do dereito Teresa Vicente, na Lei do Mar Menor. Un avance, polo tanto a nivel teórico como a nivel práctico, ao que se chega ao BOE despois de moitos anos de traballo, é que pasos que se deron neste primeiro momento, como foi o caso do postulado pola Fiscalía Superior de Galicia, supuxeron un avance importante á hora de traer ao proceso, na práctica, a vertebración de dereitos que correspondían non solamente ás persoas, sino tamén ao medio ambiente. E aí fomos, unha vez máis, pioneiras e pioneiros, neste caso, na pluma e na persistencia de Carlos Varela García. E é que, como el mismo declararía, ao longo dunha entrevista na súa obra Unha xustiza en diálogo co país, editada por Galaxia en 2020, decía él, e creo que é algo que deberíamos de recordar todas e todos, cada vez que aparezan novas problemáticas na sociedade hai que ter capacidade e imaginación para tratalas. Isto foi, por outra parte, o que el tamén fixo dende a súa responsabilidade no que se coñeceu como o caso das preferentes, unha estafa da banca a pequenos aforradores do país, onde a cobiza do gran capital pretendeu roubar toda unha vida de traballo á xente. E Carlos Varela tamén lanzou, por primeira vez dende a Fiscalía de Galicia, a idea da necesidade de encetar accións xudiciais colectivas para a defensa da posición conxunta das persoas afectadas. Algo tan elemental como tan pouco ensaiado na práctica procesual e da que, unha vez máis, demos conta de maneira pioneira no noso país grazas ao traballo incansable de Carlos Varela. O resultado en ambos casos foi unha defensa máis eficaz dos intereses dos máis vulnerables e unha mellor tutela do ben común, renunciando, no seu caso, á comodidade do esperable xurídicamente para asumir riscos en defensa do que de verdade importa, como el mesmo declarou
sentir verdadeiramente, dende a Fiscalía, ser a promotora da xustiza. Carlos Varela sabe facelo e sabe facelo ben, porque leva toda unha carreira fiscal traballando en galego, e isto significou que a nosa lingua foi o vehículo da modernidade xurisdiccional e académica. Na nosa lingua se forxaron, así pois, a defensa dos máis modernos dereitos no proceso. Do proceso e avanzando concretamente, como dixemos antes, na natureza, no proceso, no modo de vida, na defensa do traballo de milleiras de galegas e de galegos, e por iso hoxe, dende a Irmandade Xurídica Galega, reivindicalo como un dos nosos. Pero este orgullo, alguén podería pensar que eso, pois, froito da amizade que nos une ou do traballo compartido aquí na propia Irmandade Xurídica Galega, e, sendo certo, non é o único certo que conforme a realidade, e explico vos por qué. Dende o ano 2014, Carlos Varela forma parte do corpo de fiscais adscrito á Fiscalía do Tribunal Superior de Xustiza, que ten entre as súas funcións informar os procedementos onde están comprometidos os dereitos fundamentais, incluída, por suposto, a xurisdicción contenciosa, onde, dende 2020, compartimos fases do proceso. Foi con este gallo e como parte no proceso en defensa da legalidade que en setembro de 2021 presentou un recurso contra un auto da sala sobre medidas COVID, cuxo coñecemento, no seu caso en casación, correspondeu, como foi o caso, ao Tribunal Supremo. Como sucede de cote, Carlos Varela elevou o seu escrito en galego, práctica pouco frecuente porque moitas compañeiras ou compañeiros prefiren xa facelo directamente en castelán por se alá non se entende ou non se recibe ben. Pois ben, lonxe de recibilo con algún tipo de adversidade en Madrid ou de forma adversa, o Alto Tribunal Español tivo a ben dirixir unha felicitación ao noso homenaxeado hoxe, recoñecéndolle a calidade xurídico-lingüística do texto. E é que, por un lado, a nivel xurídico, a sala acollería o recurso, casando ese auto, ditando ademais importantes sentencias sobre o pasaporte COVID, ben coñecida por todas e todos no conxunto do Estado, e ademais significou o acerto de incorporar ao galego expresións técnicas modernas derivadas da pandemia empregadas en Portugal e Brasil. En definitiva, unha vez máis, Carlos Varela sería quen de demostrar que ante os problemas que xorden na vida contemporánea, algo que ademais que nos colleu a todas e a todos completamente por sorpresa, compren solucións innovadoras non solamente no razonamento xurídico, sino tamén na articulación discursiva, axustadas en cada caso, e neste caso foi así tamén, que fagan xustiza a quen sofre e a quen pide amparo, e mesmo a quen nin voz ten para demandar ese amparo e esa xustiza. Por iso, hoxe é unha honra poder recoñecer a un innovador da práctica xudicial e a un modernizador da lingua galega, para maior gloria da mellor tradición xurídica galeguista, apegada, como a él, á defensa do país e os valores democráticos. E o exfiscal superior de Galicia, don Carlos Varela García, personalidade relevante para a normalización lingüística no ámbito xurídico desde o seu ingreso na carreira fiscal. Eu o primeiro que teño que decir é que verdadeiramente pouco mérito teño e ademais vou non justificar por qué. En primeiro lugar, na utilización do galego, porque eu desde moi cedo, cando xa prácticamente era adolescente e estudiaba o bachillerato aquí no Instituto Selmírez, onde hoxe está a sede da Xunta, pois empecé a escoitar a través da música, podía decir que me familiaricei co galego, sobre todo porque daquela, estamos falando do ano 68, cando eu cheguei para aquí, pois me chamaba moito a atención cantantes como Voz Cerceibes, que naquela algunha actuación deles vin, me chamaba tamén moito a atención outros cantantes que musicaron os poemas en galego, como era Miro Casabella, con aquela canción estupenda que a mí me parecía, musicando aquel poema co nome de O meu país, que fixera o fillo do fiscal Caldelao, Manuel Casado Nieto. Tamén, despois, posteriormente, cas actuacións xa das formacións que crearon tanto Rodrigo Romaní como Antón Seoane, Milladoiro, Roi Sordo. O sea que eu me fun familiarizando a partir de escoitar esos discos que ademais estaban na miña casa porque os compraban meus irmãos maiores, que incluso tamén se acumularon a estes aos poemas musicados de outro cantante que eu me gustaba moito escoitar na casa, son Rubia,
E tamén despois viñeron os discos dos cantantes brasileiros e portugueses. Estou falando aquí, por exemplo, de Zeca Afonso, a quen eu tuve unha oportunidade sendo pois un adolescente de escoitar aquí no ano 1972, a autores, eran discos que había na miña casa, como eran Adriano Correia de Oliveira, Luis Cilía ou Fausto. Pois eu, a verdade é que a partir de aí creouse un caldo de cultivo do que eu aprendín me familiaricei con o uso do galego. Despois, posteriormente, xa cando un pouco máis avanzando xa na etapa de juvenil, de mozo, pois creamos no Carballiño a Agrupación Cultural Avantar. Dentro dela un grupo de teatro no que eu participaba, daquela había unha fervenza de asociacións culturais, nos chamaban desde toda Galicia, e íbamos a representar a obra de Eduardo Blanco Amor, o Cantar dos Cantares. E tamén, despois, foi xa cando era un profesional da Fiscalía, pois tuve a oportunidade de coñecer a xente que me deu os pulos necesarios para facer un exercicio profesional do galego. Estou falando de persoas como o compañeiro Barreiro Prado, que eu xa coñecía porque estudiamos a carreira xuntos. Despois cheguei á Fiscalía de Pontevedra, ali estaba Benito Montero, que era unha voz limpa nunha fiscalía naquel momento que eu entendín que era, en canto a pensamento, un pouco cavernícola. Despois me xuntei con Orencio Pérez en o xuiz este co que despachei o seu xulgado en Vigo, e, por suposto, con Pepe, que foi o que nos aglutinou a todos, e que, de alguna maneira, pois, que todos actuáramos dunha maneira organizada, no sentido de que non fixéramos como unha especie de exército de Pancho Villa, cada un pola a seu aire, non? Entonces, así surdiu tamén a Irmandade Xurídica Galega en Celanova e, por tanto, creamos o que foi este colectivo importante que se reúne todos os anos en esta ceremonia e que nos sirve a todos de cobertura para seguir exercendo a nosa profesión en galego. Debo dicir tamén, referirme a algunhas cousas que tamén dixo aquí Luís, ademais moi atinadamente, no sentido de que obxectivamente son certas, pero que eu teño que sacarlleme mérito porque eu aprendín de outras persoas ese tipo de actuacións. Estoume referindo, por exemplo, é certo que eu interpuse unha demanda no caso das participacións preferentes, inda que o ordenamento xurídico español era moi limitado para obter unha acción de resarcimento naquel momento, e, polo tanto, nos limitou moito a actuación. Pero, sin embargo, eu isto xa o aprendera. Eu tuve un irmão en Brasil, que era catedrático en matemáticas, estuvo exercendo ali, en Sao Paulo, concretamente, e unha vez, cando eu xa era profesional, vouche regalar unhos libros que te trouxen de Sao Paulo. E entón un dos libros era Acción Civil Pública. E a min aquilo chamoume moito a atención, porque dixen, pero que será acción penal pública? Pero aquí Acción Civil Pública, que en Brasil haxa deste tipo de cousas, e nós aquí non temos nada disto, nin oiramos falar. Outro despois me trouxera tamén, recordo, outro libro de un que se chamaba, dun autor, Ferreiro Mancuso, de Camargo Mancuso, que falaba intereses difusos e protección do medio ambiente. Eu lín aqueles libros con avidez e entonces me asombrei de que un ordenamento xurídico como o brasileño estuvera tan avanzado respecto de cuestións que no ordenamento xurídico español non existían en absoluto. Por lo tanto, cando eu tuve que enfrentarme co tema das participacións preferentes, eu conocía perfectamente como funcionaba o esquema dun proceso colectivo, porque o aprendín do Brasil. Porque xa o tiña aprendido hai, pero 30 anos a partir destos libros que eu coñecía que me trouxeran dala, non? Por lo tanto, non fixe máis que seguir a línea que se marcaba e incluso vexo que hoxe, en materia de protección dos dereitos colectivos, un ordenamento xurídico como o Brasil é moito máis, lévanos unha dianteira, incluso a día de hoxe, importante, incluso a día de hoxe, que nós temos ese proceso colectivo mal regulado, insuficientemente regulado, e que deberíamos aprender deles. Por lo tanto, teño que agradecer aos xuristas brasileiros tamén esta cuestión. Despois, en relación con outras actuacións, pois eu aprendín moito tamén de outro gran pensador, en este caso un gran pensador portugués que era director do Observatorio Permanente da Xustiza Portuguesa, o gran Boaventura de Sousa Santos, catedrático de Socioloxía Xurídica da Universidade de Coimbra.
Bueno, pois este señor, a través de distintos traballos e cunha metodoloxía moi importante, publicou distintos que lle encargaba o goberno portugués en relación coa xusticia, pois distintos diagnósticos a través dese Observatorio Permanente da Xusticia Portuguesa. E eu ali comprendín, por exemplo, como eles, os portugueses, fixeron un reto importante que foi organizar a súa xusticia desde o punto de vista de novas matrices territoriais e desde o punto de vista de organización do sistema de traballo dentro dos órganos judiciais. Sin esta distinción que facemos aquí, xulgado número 1, número 2, número 3, etc., que é unha división de traballo que responde a esquemas decimonónicos. Entonces eu penso que eu aprendín tamén moito desta xente e, polo tanto, pois tamén me contribuín que foron os que, digamos, os que me enseñaron a facer frente aos problemas que no tempo en que eu tuve en representación institucional se plantaron en Galicia. Tamén co tema dos incendios forestais. Recordo, cando estábamos naqueles incendios forestais do ano 2006, eu mirei a través de decir, pero temos un problema, pero este problema só temos nós, alguén o tuvo que ter tamén ca mesma intensidade. Bueno, pois vin que en Portugal 3 anos antes ou 4 anos antes tuveran unha problemática moi parecida e entonces me reunín fomos o general Ferreiro da Guardia Civil, nos reunimos cos portugueses e dixen, oye, Ferreiro, temos que ir a reunirnos con esta xente porque esta xente seguramente nos ten moito que decir sobre esta problemática que nós temos que abordar. E entonces aquí había aquela teoría das tramas organizadas e de todo iso, economía do lumen, todo iso. Bueno, pois conseguimos ao final editar un libro donde se daba perfectamente o diagnóstico e se examinaban todos os anos de incendios forestais e, por lo tanto, se chegou á conclusión de que en aquel momento non aparecía nada de ninguna trama desta natureza. Pero iso foi despois demostrado documentalmente por o gran traballo que fixo o equipo da Guardia Civil co general Ferreiro ao frente. Por lo tanto, méritos prácticamente eu non teño ningún, senón que a única habilidade que tuven, se tuven algunha, foi escoitar a outros que iban máis avanzados, ler a esos outros que iban máis avanzados que nós, seguir o camiño que eles trazaron, e iso me evitou, pois, en todo caso, moitas equivocacións. Por lo tanto, eu teño que decir, e con isto xa remato, que o agradecido son eu, porque gracias a eso eu puden, gracias tamén á Irmandade Xurídica e a todos os compañeros que exercemos a profesión en galego, pois me permitiu facer eso, exercer a profesión en galego, ser coherente, polo tanto, coa miña forma de pensar, ser coherente tamén, elevar esa coherencia ao meu exercicio profesional. Dona Alba Nogueira López abordou os prolegómenos da aprobación da Lei de Normalización Lingüística e os camiños que se lle abriron ao idioma despois da súa aprobación pola Cámara Galega, sinalando a importancia que nese proceso tiveron moitos dos actores que interviñeron nel. O contexto no que se aproba a Lei de Normalización Lingüística, eu creo que hai que lembralo, é un contexto da primeira legislatura do Parlamento de Galicia, unha das primeiras leis do Parlamento de Galego e unha lei que se aproba por unanimidade no Parlamento de Galicia. Unha lei que elaborou a partir dunha ponencia conxunta de todos os partidos políticos logo de que o meu pai, Camilo Nogueira, que era o único diputado de Esquerda Galega, presentara unha proposta para regular esta cuestión e se reconvertira nunha ponencia conxunta donde todos os partidos políticos consensuaron ese texto. Ese texto, permítanme que reproduza algunha das cousas que daquela se dixeron no diario de sesións no momento en que houbo debate a totalidade, porque eu creo que son expresivas para ver de onde partimos e ata que punto melloramos ou non. Ese texto do diario de sesións é sumamente elocuente nas palabras de todos os seus intervintes. Interviñeron representantes de Esquerda Galega, evidentemente o primeiro propoñente, Anxo Guerreiro, que daquela era deputado do Partido Comunista, 2 representantes de Centristas de Galicia, 2 representantes do PSDG, Ramón Piñeiro e Ceferino Díaz, e polo goberno, Xosé Luís Barreiro Rivas, por Alianza Popular. Permítame solo que lea as palabras iniciais, algún parágrafo inicial da intervención de Camilo Nogueira e algún do peche da sesión do representante do grupo que daquela estaba do goberno de Xosé Luís Barreiro Rivas. Decía Camilo Nogueira daquela: é unha lei que deixa moitas portas abertas, moitos camiños abertos, camiños que se poden encher de formas moi diversas, e nós
defendemos o camiño de que leve auténticamente a normalización da nosa lingua nacional. E tamén resaltaba, e ese é un feito moi significativo desa lei, da ambición que tuvo naquel momento histórico e do que significou naquel momento o feito de ter introducido na Lei de Normalización Lingüística o deber de coñecer o dereito e o de usar o galego. Cremos que é unha cláusula absolutamente progresista e lexítima que equipara auténticamente castelán e galego. Sen esta cláusula, en Galicia non hai equiparación entre o castelán e o galego porque ela está exixida no castelán pola Constitución e se non se exixe para o galego non hai equiparación. A ponencia conxunta tivo a virtude de introducila como un distintivo da nosa lei que mesmo nos distingue da lei catalana e vasca e que espero que non sexa recorrida. As leis catalana e vasca foran inmediatamente anterior. E indo a esas palabras de Xosé Luís Barreiro Rivas, que nos dan un pouco tamén a tónica do momento de, digamos, como se vía polos distintos partidos políticos, decía Xosé Luís Barreiro Rivas: unha vez que todos votemos, como así espero, porque eu tamén anuncio o voto unánime do meu grupo a favor desta lei, cunha situación, digamos, dixo, non hai unha situación automáticamente cambiada, senón cun longo camiño por recorrer. Esa longa noite de pebra vai seguir en moitos sectores da sociedade galega. Temos un longo camiño por recorrer. E decía, se esta lei de normalización é máis un punto de partida que un punto de chegada, evidentemente eu sinto que hai unha certa falla na lei. Como xuristas, seguramente todas e todos nós sabemos que as leis non fan maxia, que non cambian a realidade e vémolo cada día na nosa sociedade. Esta lei que partía do consenso, da idea que era un punto de partida, e que había que facer unha discriminación positiva para o galego, decían moitos nas súas intervencións iniciais, pois tuvo 40 anos para empezar a andar ese camiño. E o certo é que partindo dunha situación onde fora unha lei que fora un pasiño máis alá das leis de Cataluña e de Euskadi, Galicia non avanzou ao ritmo de normalización lingüística que o fixeron Cataluña e Euskadi nestes anos. Desafortunadamente, conformámonos, en moitos casos, cunha acción cultural de baixa intensidade por parte das distintas administracións públicas, a Xunta, os concellos, as propias universidades. Os datos das últimas enquisas oficiais non son alentadores. Por primeira vez, o galego ten menos falantes que o castelán. Digamos, ese rubicón do 50% cambiámolo no sentido contrario. E os datos, polo que a mí me compete, sou catedrática de Dereito Administrativo das universidades, tampouco son. Nas nosas aulas, e a Universidade de Santiago é a millor das universidades galegas, en Dereito, só ao redor dun 20-22% das clases se dan en galego. Porcentaxes moito menores na Coruña e Vigo. Deixenme que lles conte unha anécdota que me pasou onte mesmo, para que, digamos, falar da nosa responsabilidade. Os xuristas sempre fomos, desde as distintas profesións, xente que temos unha proxección social e unha influencia social. Onte mesmo unha alumna viña a facer un exame, e ao acabar o exame pediume se podía falar comigo dunha cuestión persoal. E a cuestión persoal era que uns días antes, noutro exame oral, un profesor a humillara por facer o examen en galego. Ao entrar na clase, no examen, dixo: parece que hoy voy a tener que hablar en gallego. E a partir dese momento a tratou de forma absolutamente humillante e inapropiada para unha persona que está nunha posición de poder con respecto a un usuario do servicio público. Que este pase nas nosas aulas, que siga pasando, demostra que a nosa responsabilidade como xuristas, que estamos en sitios relevantes de intervención social, é actuar e cumprir con ese ideal de xustiza que é tratar ben e tratar na súa lingua a quen ven aos nosos xulgados, aos nosos despachos, ás nosas aulas. E iso é un deber que temos. E a de quen goberna é aprender das moitas experiencias de éxito de quen usaron políticas públicas eficaces. As políticas de discriminación positiva, en moitos ámbitos, e as mulleres o sabemos, requiren medios, requiren planificación, requiren fixar obxectivos e requiren corrixir rumbos cando fallan.
E iso vémolo cada día en todos os ámbitos. Hai marxe para darlle esas 1000 primaveras máis ao galego, pero compre un compromiso forte de todas e todos, e nomeadamente de quen exerce ou quen exercemos responsabilidades públicas, para facer certo ese lema que está inscrito en tantas paredes deste Pazo de Fonseca, o de agora Galicia fulxe. O secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez, louvou o exemplo de Camilo Nogueira e de Carlos Varela na defensa da lingua galega e agradeceu aos novos irmandiños e irmandiñas o compromiso persoal de utilización do galego nos usos xurídicos. Nada máis que da Xunta de Galicia, do Goberno galego, congratularnos unha vez máis e agradecer o convite da Irmandade Xurídica para nun ano moi especial. Efectivamente, 40 anos despois, como acaba de relatar a profesora Alba Nogueira, temos unha lei moi válida, moi actualizada, moi aberta, da que temos que seguir camiñando, avanzando e promulgando para a nosa lingua esas 1000 primaveras, máis aínda no ámbito xurídico, que quizáis, eu digo sempre, sexa unha das asignaturas pendentes que temos. O exemplo de Camilo Nogueira, de Carlos Varela, que hoxe destacamos por dúas actividades distintas que conflúen dentro dese mesmo camiño que o avance da nosa lingua para facela normal na nosa sociedade, vese engrandecida polos novos e novas irmandiñas que hoxe fixestes patente aquí a vosa incorporación a xa cada vez máis numeroso número de operadores xurídicos que vos comprometedes a utilizar a lingua galega en igualdade de condicións ca outra lingua cooficial da nosa comunidade autónoma, dándolle sempre ese trato que ten por ser a nosa lingua propia, que ten que ter por ser a lingua que nos ensina a ver un mundo desde o prisma de todas as galegas e os galegos. 40 anos despois, eu creo que pode dicir que evidentemente falta moito por facer, pero tamén temos camiño andado, temos camiño avanzado. Moitísimas veces grazas á atitude e aos motores de explosión de entidades como esta, da Irmandade Xurídica Galega, que xunto con outras irmandades e outro tipo de entidades, e tamén por a acción gubernativa dos que nos toca ostentar cargos públicos, do traballo das administracións, e repito, sempre coa vista posta no futuro, e que este non é un camiño fácil, nin é un camiño de rosas, moitas veces seguiremos avanzando para darlle ao galego esas 1000 primaveras máis coas que soñou Cunqueiro, e detrás del, a sociedade galega no seu conxunto. O presidente do Parlamento de Galicia, don Miguel Santalices Vieira, na súa intervención recordou o consenso que na década dos 80 deu lugar á aprobación por unanimidade da Lei de Normalización Lingüística de Galicia na Cámara Galega. Felicito a todos os que entraron como irmandiños, eso é un orgullo que isto se siga manteñendo. Tamén felicito, por suposto, son ben merecidos tanto o recoñecemento a Camilo Nogueira como a Carlos Varela pola súa trayectoria e pola súa implicación coa nosa lingua, e tamén felicito e agradezco ao mesmo tempo tamén que se sigan celebrando actos como este. A min tuveron ocasión de estar comigo no Parlamento, tanto Monteagudo como José González Martínez, e desde o primeiro momento eu tratei xa de que era un acto no que o Parlamento tiña que implicarse. Claro, despois destas intervencións eu estou aquí cun sentimiento de emoción, porque, ao igual que contaron aquí moitos a súa experiencia, eu son dun pobo da Ralla, de Bande, moi preto da fronteira con Portugal. Ali falamos un galego un tanto especial. Son fillo dunha familia galeguista. Carlos Varela falaba de como empezou ca música. Eu empecé ca música, pero de neno, eses todos escoiteinos todos, e pois hai outros máis. Podíamos ter hoxe aquí se empezamos a falar de música galega, botaríamos aquí pero eu xa empecé, imagínate, coa música de Faustino Santalices, porque meu pai puña sempre o disco de Faustino Santalices, o romance de Don Gaiferos, que é a historia do duque da Aquitania, que ven desde Aquitania peregrinando a Santiago e morre ao darlle un abrazo ao apóstolo, depois de peregrinar desde Aquitania. Entón, eu esa familiaridade co idioma e coa lingua, pois xa teño desde nacemento. E ademais, coincide tamén que no meu pobo ali tuven
a gran honra de conocer a Daniel García Ramos, porque Daniel García Ramos foi xuiz en Bande e estuvo bastante tempo ali e, consecuentemente, pois tiñamos unha gran relación e era un home realmente impresionante. Eu creo que foi o que fixo a primeira sentencia en galego, teño entendido. Sí, foi il, non? Ou correxídeme, desto, non foi, ou dos primeiros. Bueno, por aí algo, eu non son do mundo xurídico, pero sí que me sona que anduvo moi implicado neste asunto. E aquí hoxe falouse tamén de dúas verbas que son moi importantes. Falouse de autonomía, falouse de estatuto. Todo isto foi posible gracias precisamente á Constitución, ao estatuto. Nos hoxe temos unha autonomía da que podemos presumir cun nivel de xestión, penso que adecuado. Fomos quen de poder asumir unhas transferencias e eu isto sempre o poño. Eu non son do mundo xurídico, pero poño a ventaxa do que foi asumir as transferencias, por exemplo, no que eu sí son un observador privilexiado, como é a sanitaria. Eu, as transferencias sanitarias, deu un cambio totalmente cando as asumimos, porque, de algún xeito, acabamos ca mendicidade de andar pedindo que nos atenderan en Madrid e por aí naqueles servicios que nós aquí non tiñamos. Penso que co autogoberno fomos quen de montar pois os servicios que necesitábamos e rematamos con esa mendicidade de andar pedindo sempre que nos atenderan os nosos pacientes. Gracias a ese estatuto, gracias tamén á Constitución e gracias á nosa autonomía, está a lingua, que é un feito absolutamente diferencial e que me gusta moito que leo aquí Alba. Os diarios de sesións do Parlamento daqueles tempos son pezas literarias que eu de vez en cuando as leo e que hai que conservalas, porque aí está a historia de como foi evolucionando tamén todo eso. Fixéronse moitas cousas. Aquela primeira lei de normalización lingüística foi gracias ao consenso, á bonomía, á capacidade de negociar e de entenderse, pondo por riba de todo interés de Galicia en detrimento de personalismos políticos. Ramón Piñeiro, Camilo Nogueira, Carlos Casares son exemplos de como se pode, de alguna maneira, artellar unha lei tan importante coa unanimidade do Parlamento, que sabémolo ben algún dos que estamos aquí, que non é un asunto nada fácil, pero eles estuveron á altura do que demandaba Galicia nese momento. Por lo tanto, eu creo que é moi xusto reconocer tamén neste acto e que quede para a historia pois o que Alba Nogueira nos comentou. Avanzouse moito, indudablemente, pero ainda quedan moitas cousas por facer no tema da nosa lingua. E por iso eu tamén felicito moito, con todo o meu ánimo, a que actos como este se sigan celebrando, porque isto é a maneira de que nos vayamos implicando na importancia da nosa lingua. E tamén quero ter hoxe un homenaxe e honrar os xuristas dos seminarios de estudios galegos, porque fixeron no seu día un traballo moi importante. E como dice moi ben Vázquez Monxardín, dice sobre o seminario de estudios galegos, el dice, máis que disolto, o que foi esmagado. E eu creo que hoxe rendímoslle tamén un homenaxe a eles. E neste tipo de actos, indudablemente, terá que estar sempre o Parlamento de Galicia, porque aí está a representación do povo. Pechou o acto o reitor da Universidade de Santiago de Compostela, don Antonio López Díaz, agradecendo o traballo dos homenaxeados e recordando a figuras importantes da cultura galega que pasaron pola Universidade de Santiago, suliñando que hoxe xa temos un marco xurídico dabondo e o que realmente se necesita é o compromiso persoal para seguir avanzando e ganando espazos para o uso normal da lingua galega na sociedade. Parabéns especiais a quenes reciben hoxe esta insignia de ouro, a Camilo Nogueira e a Carlos Varela, por ter sido referentes e pioneiros para abrir portas, ás veces para
máis que abrir portas, ir rompendo paredes, derrubando muros para avanzar a prol do uso normal da lingua galega na nosa comunidade. Neste ano que moi acertadamente se quere poñer en valor os 40 anos da Lei de Normalización, pois Camilo foi quen de dar ese primeiro paso, esa iniciativa, e eu penso que, como dixo o presidente, con moito mérito ser quen de reunir a todo o Parlamento e unánimemente apoiar unha iniciativa como estas, eso ten moito mérito. Canto votamos de menos esa unanimidade, polo menos en eses aspectos esenciais que tenen que ver co país. É unha lección que nos deron os que traballaron nese momento e que agora, pois, valoramos e votamos de menos. Parabéns e parabéns a Carlos, porque, como se dicía aí, a lei abriu un camiño, pero despois hai que transitar por ese camiño e bueno, pois é verdade que as normas poden facer moitas cousas, pero eu penso que estamos xa nesa fase no que ahora mismo tan importante como as normas e o ordenamento, que xa temos un ordenamento que recoñece a nosa lingua, é moito máis importante, me parece a min, o compromiso persoal das persoas para ir avanzando e gañando espazos nese uso normal, hasta facelo uso normal en todos os ámbitos, tamén no noso no universitario. Concordo plenamente co que dixo a profesora Nogueira aquí, pois temos moito que seguir avanzando e vemos con tristeza que os pasos pois non son grandes e ás veces non estamos seguros nin que sexan cara adiante, sino que temos incluso risco de retroceder. É moito camiño que temos por facer, pero por eso ten sentido a Irmandade, por eso ten sentido que cada ano aparezan novos e novas irmandiños e irmandiñas e, bueno, estou seguro que estamos no bon camiño, neste caso particularmente no ámbito do dereito, para ir avanzando. Tamén se mencionou o centenario do Seminario de Estudos Galegos e eu penso que tamén é unha referencia que non podemos perder. O 12 de outubro de 1923, aí en San Xoán de Ortoño, pois nacía o Seminario de Estudos Galegos. E, bueno, pois penso que temos que reivindicar tamén, falando da Irmandade xurídica, o papel que xogaron algúns dos referentes da nosa facultade, dos estudos universitarios, na nosa facultade de Dereito naquel momento, en este proceso de creación do Seminario de Estudos Galegos. Xa se mencionou aquí a Salvador Cabeza de León, que foi incluso presidente do Seminario de Estudos Galegos, aló por 1925, e que era catedrático de Dereito Internacional na nosa facultade, na que foi tamén decano, e ademais de historiador, nos deixou unha historia de moito valor da nosa universidade. Tuvo un papel pois moi relevante en ese momento. Na nosa facultade tamén había outras persoas relevantes polo seu compromiso coa lingua e coa cultura de Galicia, algún desgraciadamente pois morto antes deste proceso, como foi o caso do sempre citado Luís Porteiro Garea, que morreu por mor da pandemia de 1918, a gripe do 18 pois levouno por diante a unha idade moi xove. El foi quen deu o seu primeiro discurso en galego no Paraninfo da nosa facultade, daquela Facultade de Dereito, hoxe Facultade de Xeografía e Historia, con ocasión das Irmandades da Fala aquí en Compostela. E tamén Luís Tobío, pois foi un activo traballador a prol destes traballos do Seminario de Estudos Galegos dende a Facultade de Dereito. Pero, máis alá dos profesores, eu penso que tamén, nesta época en concreta, penso que temos que poñer en valor os que foron estudantes da nosa Facultade de Dereito e que non identificamos moito como estudantes e licenciados en Dereito. Falo, por exemplo, de Francisco Fernández del Riego, a quen lle dedicamos este ano o Día das Letras Galegas. Francisco Fernández del Riego estudiou Dereito, como el di, por cariño e amor a seu pai, non era o que máis gustaba, despois estudou Filosofía e Letras, pero estudou Dereito, e sendo estudante de Dereito na nosa universidade, o primeiro curso fixo en Madrid, na Universidade Central, e en 1931 veuse para Santiago. Foi el quen pronunciou, e estamos de centenario tamén, centenario neste ano non, 90 anos, non é o centenario aínda, quen pronunciou o discurso en representación dos estudantes no inicio de curso do ano 1933-1934. Por unha real orde que se publicou en 1930,
autorizouselles ás universidades a que preveran que nos actos protocolarios de inicio de curso tomaran a palabra os estudantes. Bueno, pois, en 1933, en outubro, quen pronunciou en representación dos estudantes da universidade foi o estudante de Dereito, Francisco Fernández del Riego. Pero, 2 anos antes, falara tamén en representación dos estudantes e tamén de Dereito, outro que nos sona máis por outras cousas que polo Dereito, como foi Ricardo Carballo Calero, que tamén foi estudante na nosa Facultade de Dereito. Bueno, e temos outros ilustres e tamén homenaxeados. Parece que no tema das letras galegas últimamente, pois os de Dereito teñen boa entrada, porque Florencio Delgado Gurriarán foi tamén estudante de Dereito, é dicir, que dos últimos 4 homenaxeados dos días das letras galegas, levamos 3 que estudaron e pasaron pola nosa Facultade de Dereito, o cual, pois, algo di tamén do compromiso dos estudantes naquele momento concreto. Estamos falando finais dos anos 20 e eses anos da República co estudio da lingua e da cultura de Galicia.